aproveitando ese tropezo ou eses tropezos do Cerceda, está atento o Deportivo B, que gañou nun campo moi complicado das Somozas. Un partido que puido caer para calquera dos dous lados. Aí víamos unha ocasión de Víctor, ocasións pro Somozas, Óscar, como esta de Quintana. Moi claro, vaya remate o traveseiro. Dentro da área pequena. O único gol do partido no 40 da primeira metade. O centro de Lemos e marca David Cubillas, o dianteiro castellonenco que xa leva 9 tantos. Pois con este gol o Deportivo B situase a só 2 puntos do Cerceda. E un partido que puido ter outro resultado, outro deses penaltis que che gustan a ti, que tampouco se sabe moi ben o que pitan, se man, se... Bueno, pois xa subió. O que pasa é que perdou o penalti Edi, o partido remataría con 0-1. Algo que non puido aproveitar o Racing Vilalbés, un Racing Vilalbés que foi superado polo Deportivo B logo de perder no campo do Dorneda.